xa hai uns meses trouxemos unha guía definitiva de Aves da Galicia, de Nacho Munilla e Pancho La Peña, e agora volven con unha segunda publicación, neste caso é a guía definitiva dos peixes da Galiza. 51 especies de peixes, a parte da ilustración, xa vedes, trai, a... trai. E, o nome común, por decirlo de un xeito, máis o nome científico, pero a historia deste libro é que eles dixeron, bueno, imos a percorrer os portos de Galicia a ver que nomes, cales son os nomes que os mariñeiros lle dan estas especies, porque moitas veces os nomes que lle dan os mariñeiros pois non coinciden moito co, cos co nomes, por decirlo, científicos. Non? E empezaron a facer ese percorrido, pero cando iban xa no cuarto porto, eh, atopáronse con que a xente lle falaba de que ou a muller, facía anos, que, que xa tiña feito un traballo similar, E entón, empezaron a investigar por aí, porque xeron se xe o traballo xa está feito, para que imos a repetilo. E aí, eh, conseguiron dar con Mari Carme Ríos Panice, que foi unha muller que precisamente eh, nos anos 70, fixo a súa tese alrededor desta nomenclatura do, dos peixes, dos peixes e, da, e da flora da, da costa galega. Non? Entón, a partir de aí, eles o que fan é ir collendo as distintas especies, e, eh, pois Colleron só especies de peixes pequenos e medianos, peixes que se poden ver eh, calquera persoa, non, non, non fai falta ser, un, por exemplo, un mergullador profesional, simplemente con ter as gafas de mergullo, a simple vista, calquera destas especies podemos las atopar. Non? Eh, descríbenas un pouco, eh, onde viven, como son, e eh, aparte, fan unhas indicacións aquí pequenas, como son as medidas, en que hábitats podemos atopalo, e si son fáciles ou difíciles de ver. Así que mediante este, creo que grandes e pequenos, podemos coñecer un pouco máis alrededor dos peixes que rodean a nosa costa.